comunicación telefónica ao delegado do equipo de Vilaboa. Francisco Iglesias, que tal? Boas tardes. Hola, buenas tardes, Óscar, ¿qué tal? Que tal? Bueno, antes de nada, parabéns por esta victoria traballadísima ao longo de todo o ano, porque isto foi un traballo de unha campaña que comentábamos precisamente antes a micrófono pechado, que xa se estaba a facer un pouquiño longa, non? Sí, efectivamente. Bueno, moitas grazas. Efectivamente, un premio ao final por estar a xente aguantando todo o ano e facerse longa a tempada, pero bueno, acabou felizmente co trofeo polo menos. Polo menos, aínda que fora longa, aínda que foran moitísimos partidos, esta campaña, polo menos agora, ten todo iso a súa recompensa e agora é momento de disfrutar. Sí, efectivamente. Ahora é disfrutar, acabar, descansar todo o ano e polo menos durante un ano mirarán para quen é o campeón galego, non? E aquí estamos, non? Entonces, bueno, pues é un orgullo, non? Bueno, dicíamos la pasada semana que ese partido, esa gran final entre Olímpico de Rutis e Carral podía estar bastante compensada. De feito, dos equipos moi parellos. Estaba repasando eu como foron os enfrontamentos na Liga, un para cada un. Remataban Olímpico segundo, Carral terceiro. Por lo tanto, podemos decir que esa eliminatoria estaba ao 50%. Sí, efectivamente, foi de feito, bueno, o resultado marca para quen non foi o ver o encontro, marca un 3-0 e parece que é fácil, pero que va, foi un partido igualado que eles tamén tuveron os seus momentos e nas áreas, pois decidiu que saliu o balance a noso favor, non? Pero foi un partido máis igualado do que di o resultado. Igual que, bueno, que marca, como ben diste, a tempada que ven da o resultado da clasificación que é segundo e terceiro, o sea, non estuvemos aí todo o ano moi parellos. Bueno, por lo tanto, o marcador quizáis algo máis abultado do que pudo verse sobre o terreo de xogo. Ademais, eu, pola contra, pensaba que o Carral ia ser un rival aínda un poquinho máis complicado. De feito, viña de golear 4-1 ao Valladares. Sí, efectivamente, o resultado tuvo un moi bo resultado na semifinal, bueno, fixo un moi bo campeonato, pero bueno, os partidos eso, ao final se deciden por detalles e nós tivemos nas áreas, eles tiveron as súas ocasións, o noso porteiro tamén destacou un par delas que estuvo moi acertado, entonces foron ustedes decantando o partido ao noso favor, non? Entonces tivemos máis acerto nas áreas que eles, despois o partido foi moi disputado e igualado. Foi quizáis tamén clave anotar ese primeiro gol tan tempraneiro no minuto 6. Sí, claro, indudablemente que arranca o partido, tensión polos dous lados, a xente pues, estaba, aínda que cheguemos a unha edad, pues, a xente tensa e que todo o mundo quere ganar, entonces que iras con non había unha pouco tal, claro, nos encontramos con este de feito foi a través dun error deles, nos aproveitamos e collimos un rechace ali e saliu o gol a favor, que bueno, ir por diante no marcador que te dá unha tranquilidade que podemos aproveitar ao final. Ademais, imagino que nun partido exixente a nivel físico, mo digo, sobre todo polas altas temperaturas, non, desta pasada fin de semana. Sí, efectivamente. Ademais desto, o desgaste do longo de todo o ano, estar cansado, estas fechas deste torneo, non? Xa nos pasou en octavos ou cuartos de final, que fomos a Vigo, a semana pasada as semifinales tamén moita calor, e agora na final tamén, non? Entonces, ao final era ritmo, pero guardando que o partido é moi longo, entonces pues había que xogar con todo isto, bueno, salimos ben, encantados. Por lo tanto, un título traballado, sobre todo moi merecido, por lo que nos contas. Sí, merecido, porque ao final tuvemos a xente enchufada toda a tempada e hasta o final nestas fechas que son moi complicadas, que hai moito compromiso, non? Como sempre se diga, unha categoría do fútbol veterano que ten que haber un compromiso, pero ao final hai moitas cousas que impiden poder vir moitas veces, incluso lesións que teñamos sorte que outros anos non tuvemos, pois este ano nos acompañou todo e podemos chegar en condicións de competir hasta o final. Entonces, pues bueno, pois saliu todo ben. Balance desta tempada, subcampeón de Liga, campeón galego. Imagino que a meirande parte da plantilla asinaría, non, eses mismos resultados o ano que ven. Sí, eu penso que sí, probablemente, non. É moi difícil, o sea, de feito, bueno, eu máis outros cuantos que estábamos na plantilla no 16-17, na tempada 16-17, cando ganamos o anterior gallego, moitos dos que estamos, e desde aquela, pues, ganamos un título de Liga nada máis, hasta hoxe.
evidentemente sempre estuvemos aí todos os anos, pero que conseguir o título solo gana un, é moi difícil, non? Entonces, sí, isto se firmaría en calquera momento, non? O sea, repetir isto. E ademais hai que dicir que cada vez, ano tras ano, é máis complicado, non? É facerse con títulos, porque cada vez os xogadores son máis novos, cada vez os equipos son mellores, polo tanto, ten maior dificultade. Efectivamente, ten máis mérito pois seguir como seguimos aí aguantando aguantando o tipo e de feito ahora este ano ao pasar esta tempada non participou con respecto aquí en Coruña sobre todo o Penouqueira porque, bueno, no final da Liga quedou, pois somos o equipo que máis veces consecutivas leva entrando no Campeonato Galego, non? Entón, quere dicir, penso que quere dicir algo, non? Que ano tras ano aguantamos o tipo e este ano pues, podemos conseguir a guinda final que é traer o trofeo para casa, non? Pois agora que hai que celebrar estes estupendos resultados, descansar e que o tedes ben merecido, e non demasiado, non? Porque tamén comentábamos antes que pouco queda, cando nos demos conta xa comeza o torneo municipal. Sí, para ser a categoría que somos, evidentemente, pues alongámola moito este ano e que falta unha semana para entrar no mes de julio, non? Entonces é raro, non? Porque o que é a liga regular acabou fai un mes e pico, e hai outros equipos pues, que xa levan este descanso adiantado, nós, pues, gracias a estar nesa competición. Alongamos un pouco, pero bueno, como resultado final foi favorable, a xente estuvo enchufada e contentos, e bueno, e agora xa pensar que mes e medio nos poñemos outra vez as botas, pois nada, como a xente que lle gusta o fútbol estará deseando igual, non hai problema. Pero sobre todo con moitas gañas, sobre todo para tentar, imagino que igualar ou polo menos xogar máis ou menos como se fixo esta tempada. Exacto, esta vai ser a idea e, bueno, que siga, ainda non falamos moito máis do que como vai ser a nova tempada, pero, bueno, agora disfrutar desto, ben o Bran e xa teremos tempo de pensar se po ano temos posibilidade de volver a competir ao mesmo nivel. Pois tempo teremos xa en agosto, cando de comenzo o torneo municipal, para falar de novo e xa para comentar como afronta o equipo a vindeira tempada. Fran, como sempre, moitísimas gracias por atender a chamada de Radio Culleredo, non só hoxe, senón tamén ao longo de toda a tempada e a disfrutar. Moi ben, pois moitas gracias a vos. Un saúdo, ata logo. Gracias, boa tarde. Boa tarde.